Non é de recibo que a estas alturas, e despois dos días transcurridos, non se tivera adoptado polo Goberno, ao tempo que a declaración do estado de alarma e de emerxencia sanitaria, as medidas urxentes que no ámbito laboral e no mundo do traballo son urxentes e necesarias. O abuso polas empresas sucédese e parece que non ten fin. Desde a negativa á concesión de permisos para poder coidar aos fillos e as fillas e as persoas maiores e quedar na casa e, por tanto, cumprimentar ese obrigado deber social de quedar na casa para afrontar a pandemia. Desde a negativa das empresas ou escatimar e non dotar do material necesario para a prestación segura nos centros de traballo que están obrigados a traballar. E, en particular, vimos denunciando nas últimas días a falla de medios de traballadores e traballadoras do comercio. Estamos vendo a falta de adopción de medidas de seguridade tamén en axuda ao fogar, en todo o que ten a ver o cuidado de persoas maiores en residencias a terceira idade, igual que en todo o relativo ao que é a limpeza, e en particular a limpeza hospitalaria. A imposición de ERES, de ERTES, da imposición de calendarios de vacacións, a imposición de teletraballo, de forma que non garante a preservación dos dereitos dos traballadores e das traballadoras, parécenos un abuso injustificado e que deberá de ter como solución esa adopción das medidas urxentes que non reclamamos ao Goberno español e ao Goberno galego. E, en primeiro lugar, por declarar o dereito a un permiso retribuído por cumprimentar un deber inexcusable como é a declaración de alarma e, polo tanto, os cuidados que debemos dar a menores e a maiores, pero tamén por cumprimentar o deber social de quedar na casa para evitar a propagación da pandemia. En segundo lugar, que se habiliten e que haxa unha preocupación das forzas de orden público por tamén preservar que se den as garantías suficientes para os traballadores e traballadoras que están obrigados a traballar porque non teñen outra posibilidad de que non sexa traballar. Terceiro, que o Goberno supervise e clausure aqueles centros de traballo no que non se dé a garantía de medidas de prevención para que con seguridade se poida facer o traballo. Entendemos que é necesario a adopción tamén de medidas especiais que abaraten ou mesmo faciliten o non pago ante os grandes consumos que se están producindo agora mesmo de bens de primeira necesidade, de enerxía, de electricidade, de gas, por estar nos fogares. Entendemos tamén necesaria compensacións especiais para o conxunto de traballadores e traballadoras que están traballando nestas condicións e, por tanto, entendemos que debe haber un fondo especial polo Goberno español que compense toda esta situación e, ademais, sabedores de que a Unión Europea ten acordado que todo este gasto non derivará ou non está limitado polas restriccións de gasto público ou de tope de gasto público que ten a Unión Europea. Por tanto, entendemos un problema de vontade.